Entre outubro de 2024 e marzo de 2025, 105 espectáculos de teatro e danza representaránse nos pequenos concellos da provincia de Pontevedra. Será no marco do programa Máis Escénicas, o primeiro circuito da provincia dedicado a estas artes. Hoxe, pois, eu vexo que se tende unha triple ponte. A primeira, lóxicamente, cara a cultura, coa cultura e os profesionais da cultura, que poñemos en marcha, grazas á colaboración deles, un programa pioneiro e que viña sendo demandado durante moitos anos. A segunda ponte cos concellos, que van a poder ter a oportunidade de brindarlle a todos os seus veciños espectáculos de teatro e de danza, e unha terceira ponte ca veciñanza, que vivan onde vivan, en calquer recuncho da provincia, pois van ter a oportunidade de disfrutar dun espectáculo. Aquí hai outra ponte tamén importante que é ca nosa lingua. Máis Escénicas permitiu ofrecer aos concellos de menos de 20.000 habitantes un catálogo con obras de 258 compañías teatrais e 28 de danza. Os municipios foron os encargados de escoller os espectáculos que se representarían nos seus territorios, cofinanciados ata nun 90% pola Deputación. Un programa pioneiro na Diputación de Pontevedra co nome de Máis Escénicas, que o que pretende é que todas as compañías de teatro e de danza que quixeron participar no catálogo que ofreceu a Diputación poidan ofrecer tantos espectáculos, tantas funcións en torno a todos os concellos que participan dentro desta programación. Pola súa banda, os representantes do sector recordaron que levaban xa 15 anos intentando poñer en marcha un circuito cultural deste tipo na provincia. Unha das preocupacións e dos eixos de traballo transversais da asociación é o tema da circulación escénica e da programación de artes escénicas, que depende case ao 100% das entidades locais dos concellos, e nos parece que esta programación, esta circulación escénica, ten que estar ordeada, normativizada en formato de circuitos, e era o que faltaba na Deputación de Pontevedra, e agora temos. Dende a Deputación explican que a posta en marcha de Máis Escénicas redondea a súa aposta pola cultura, que este ano conta cunha partida orzamentaria de 4,7 millóns de euros.